Moi bo día a todos e a todas. Como cada venres, quero agradecervos a presencia nesta rolda de prensa na que paso a informar dos asuntos máis importantes que acabamos de aprobar na Xunta de Goberno que vimos de celebrar. Comenzaremos dicíndovos que aprobamos a licitación do proxecto para digitalizarse Lugo, que é unha iniciativa que pretende ofrecer formación en competencias digitais aos veciños e veciñas desta provincia gracias a fondos que captamos da Unión Europea. O prezo base de licitación é de case 500.000 euros e a duración do contrato vai a ser ata o 20 de marzo do ano que ven, do 2026. Esta é unha iniciativa que se enmarca no reto rural digital do Plan de Recuperación, Transformación e Resiliencia e que ten 4 obxectivos fundamentais, que son garantir a inclusión digital, disminuir a brecha digital, asegurar a adquisición de competencias digitais básicas para o conxunto da cidadanía e garantir tamén que as zonas en risco de despoboamento poidan aumentar a súa capacidade digital. En concreto, este proxecto que imos a desenvolver dende a Deputación de Lugo inclúe 500 accións formativas directamente relacionadas coas necesidades tecnolóxicas da sociedade actual e que van dirixidas á adquisición de coñecementos vinculadas ás novas tecnoloxías, ás TICs. Son talleres e cursos que se van a impartir nos diferentes concellos da provincia de menos de 5.000 habitantes, que son un total de 55, é dicir, todos menos Lugo, Monforte de Lemos, Viveiro, Vilalba, Sarria, Foz, Ribadeo, Burela, Chantada, Guitiriz, Outeiro de Rei e Castro de Rei. E gracias a este proxecto, a veciñanza deses concellos da provincia terá a oportunidade de aprender cuestións relacionadas coa busca de emprego ou o emprendemento. Tamén haberá formacións de especial interés para as familias, por exemplo, sobre os riscos de Internet ou a dependencia dos dispositivos móviles. Tamén para a poboación máis nova haberá accións dirixidas a eles, xa que temos previsto impartir cursos de ofimática, informática básica, ciberseguridade ou redes sociais, e as persoas maiores tamén van a ter oportunidades e poderán aprender sobre o uso do dispositivo móvil, sobre Google, sobre a banca electrónica ou ferramentas de comunicación como poden ser WhatsApp ou Telegram. Dende a Deputación de Lugo somos completamente conscientes da necesidade de facer fronte a esta brecha digital que existe no noso territorio, porque creemos que a tecnoloxía non debe de ser unha barreira, senón unha ferramenta que facilita a nosa vida diaria. Sabemos que as novas tecnoloxías traen consigo múltiples oportunidades e, ademais, son unha gran aliada á hora de xerar emprego e impulsar os pequenos e medianos comercios, que son a maioría dos que contamos no noso territorio. Unha cuestión que se atopa, ademais, directamente relacionada coa loita contra o despoboamento en favor da fixación da poboación no medio rural. E gracias a esta iniciativa, pois os veciños e veciñas da provincia de Lugo poderán coñecer competencias básicas que lles permitan desenvolverse cómodamente no entorno digital, que é algo, ademais, que evoluciona moi rapidamente, moi cambiante. Necesitamos adquirir novos coñecementos prácticamente no día a día. Xa temos en marcha neste momento a selección de persoal para os postos de coordinador e enxeñeiro que son necesarios para realizar este proxecto que conta con un total de 750.000 euros de fondos que captamos da Unión Europea. Este é un capital importante que, ademais, se suma aos máis de 18 millóns de euros xa captados da Unión Europea dende o ano 2019. Son fondos importantes que nos permiten poñer en marcha proxectos como este ou outros como iniciativas coas que traballamos na modernización e na digitalización dos concellos da provincia. O Xeopadrón, que asinamos recentemente, ou o programa Impulsa TIC, son só dous dos moitos proxectos aos que podemos facer referencia neste eido. Na liña de traballo que estamos describindo, a Deputación de Lugo é unha das institucións provinciais de toda España, de todo o territorio nacional, que máis fondos ten recibido xunto con outras moi importantes por tamaño e tamén pola poboación que xestionan, como pode ser a de Barcelona, Sevilla ou Valencia. Podemos dicir que estamos no primeiro nivel na captación e xestión de fondos europeos no territorio nacional. En concreto, para desenvolver este programa, somos a Administración Pública que, xunto á Deputación Provincial de Segovia, recibiu a maior cuantía. Como dixen antes, un total
de 750.000 euros. Así que, boas novas co comenzo destas accións dirixidas ao conxunto da cidadanía da nosa provincia. E, ademais deste asunto, pois tamén na Xunta de Goberno de hoxe, e xa remato con isto, aprobamos a solicitude que realizou o Concello de Paradela para investir remanentes do Plan de Deputación 2024 noutras actuacións diferentes ás que había solicitado inicialmente. En concreto, este Concello vai a destinar un total de 21.412 euros de remanentes para realizar melloras en diferentes camiños municipais na parroquia de Aldeosende. E pola miña parte, pois nada máis, quedo a vosa disposición, que non hai preguntas, así que moitísimas gracias e que teñades boa fin de semana, a ver se nos mellora un pouquiño o tempo. Veña, gracias.